Estes tubos comezan a encherse de pelotas amarelas, pelotas que fan historia porque expresan por primeira vez as opinións dos cidadáns nuns orzamentos provinciais en España. Arrincou o proceso de elaboración dos orzamentos participativos da Deputación de Lugo para o 2015. Si é participativo, será máis democrático, será máis plural, creo que terá todas as ventaxas, non? Eu creo que é unha iniciativa moi importante dar voz e participación aos veciños nun presupuesto como é o da Diputación de Lugo. Cada tubo ten o seu nome propio, representan as 12 áreas nas que xira o goberno da institución provincial, como por exemplo o emprego, as novas tecnoloxías ou as políticas sociais. Non solamente decir o que un quere, sino establecer prioridades. Eso tamén é importante. Todos temos que establecer prioridades cando os cartos non chegan para todo, non? Por tanto, hai que marcar prioridades e aí sí que debe ir orientada a opinión sobre eso, para saber nosotros donde recae o peso desa opinión que manifestan vostedes, non? O presidente provincial, José Ramón Gómez Besteiro, está a liderar estas xuntanzas que comezaron esta semana na Fonsagrada e Viveiro con máis dun cento de intervencións. Os principais temas postos en riba da mesa polos veciños da montaña, o mantenimento dos partidos xudiciais, melloras de infraestructuras ou a lei de montes. Só en Fonsagrada debe haber unhas 40 comunidades de montes. Temos un problema ca lei de montes gorda. O tema dos xulgados que dicen que van a xuntalos todos na capital de provincia. Os mariñaos tamén aportaron as súas propostas e prioridades que están no impulso de polígonos e do turismo. A maquinaria participativa percorrerá durante todo o mes de xullo os 9 partidos xudiciais da provincia. O último será o día 31 de xullo en Lugo cidade. Reunións que se desenvolven co aval do movimento asociativo. Pasamos de ser uns suxetos pasivos, unhas persoas que votamos cada 4 anos, unhas persoas que se acordaban de nós para dicir aí hai un proceso electoral, a ser uns axentes activos. Os membros da Federación de Veciños, que aglutina máis de 130 asociacións de toda a provincia, está a afrontar este proceso con ilusión. A Federación, en aqueles puntos onde ten asociacións traballando, pois vai invitálas a que estén sempre nas charlas que haxe sobre este tema. Pero, xa digo, aparte deso, pois no propio página da Diputación, no propio blog da Diputación, e na propia página directa de orzamentosparitivos.org, todo o mundo pode entrar e pode colaborar, non? Pero intentaremos, lóxicamente, facer as mellores propostas, intentaremos que as obras que se fagan sean as que realmente son prioritarias e, entre todos, intentaremos que este proceso sexa o espello de toda España. Os que non poidan asistir a estas xuntanzas tamén teñen voz e voto. O organismo provincial permite a participación a través da súa web recheando un folleto como este. A condición, estar empadroado na provincia e ser maior de 16 anos. Recabaránse todas estas opinións e a volta do verán comunicará aos participantes as conclusións. Que vamos a dar a cara explicando e dicindo por qué ou por que non, ou se unha petición se pode facer por fases. Todo para que o 1 de xaneiro, tal e como sempre fai o goberno provincial, entre en vigor o orzamento de 2015, o primeiro no que a opinión dos lugueses conta.